este feito de que sexamos os tres centros unidos para realizar unha actividade deste tipo tan importante, porque realmente somos poucos e tamén é interesante que se nos coñeza, que se saiba o que estamos a facer. No caso do secundario, no caso do alumnado do secundario, do profesorado do secundario, moito máis, porque realmente nos centros de secundario de Galicia si hai portugués, hai unha vintena de centros aproximadamente, pero basicamente a presenza do portugués como segunda lingua estranxeira no currículo do secundario está é debida basicamente á vontade do propio profesorado. Por parte da administración non hai, digamos, profesorado contratado en portugués, non hai